Santiago, a prisión da Falcona, comezou a acoller unhas cantidades de presos exixentes, non só pola cantidad de presos que se facían na cidade, sino polos que chegaban de fora, que eso, se che digo, esperaban ali a ser xulgados, ou esperaban ali non sabían moi ben o que, pero puderon comezar a imaginar, ou puderon comezar a ter o temor de a que estaban esperando cando comezan a sucederse esas sacas, eses asasinatos. Santa Isabel é unha prisión que vai a ter un volume de presos incluso maior, con cotas máximas de ata 1.500, 1.600, entre 1942 e 1943. A nivel documental, o que conservamos son algúns poucos expedientes que nos falan de mortes por enfermidades dentro da prisión, como podían suceder tamén en calquera outra. E iso nos revela pois o que estamos acostumados, non, para este tipo de espazos. Malas condicións de higiene, malas condicións de habitabilidade, malas condicións alimenticias, etc. El Lavacolla é un campo de concentración, era man de obra forzada, evidentemente, e no caso de Lavacolla, pois traballaron para levar a cabo esas obras de ampliación, de mellora da pista do aeroporto que empezara a traballar nos anos 30, nos anos da República. Estos asesinatos que se producían sen unha formación de causa tiñan como objetivo causar medo, mandar unha mensaxe. Entón tiveramos que calibrar como afectou esa morte, ese asesinato, pois na mesma medida que o resto, dunha forma aleccionadora e que o resto entendera a mensaxe do que estaba a ocurrir. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.